María, unha historia, un conto... Eh, que teña que algo de, que está clásico, pero... de, de clásico, pero... De clásico, pero actualizado. ¿no? <laughs> non revisado, no, actualizado. No, no, actualizado. Pois pues sí, porque o hematocrítico trai bueno, Xa as súas lecturas anteriores, que era, por exemplo, Feliz Feroz ou a Xente Riciños, uh -huh. fan referencia aos contos clásicos, pero a súa maneira. Non son listos, os contos clásicos de sempre. Vistos desde hoxe, da perspectiva entón, actual. Neste caso, se pois, utiliza Rapunzel, eh, un libro nun, con ilustracións de Mar E que pasa? Que, Ti sabes como é a historia de Rapunzel? Sabes que era que tiña o cabelo moi longo no. para que puderan rescatala da torre, que eso, que escalando botaba, polo cabelo. No? Bueno, pues, que pasa? Que esta Rapunzel moderna, seu pai ten a pechada ali no castelo, para que non veñan dragóns nin o secuestre nin nada de nada e seu pai obliga a ter o pelo pois así de longo pero Ten lo que ser, ser clásico, está canso claro. está xa di perdo máis litros de, de xamón de cada vez, boto unha hora para peinar ti sabes o que o tempo que perdo cada sorquilla auga, as pinzas, e auga, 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 todo. De todo. todo. además resultou ecologista claro, entón de repente dinlle, cuidado hai un perigo claro, xa seu pai está preocupado. Ven aí o dragón? Non, non. Non é un dragón, non peor. é un príncipe. Claro. Hai unha cousa moito peor, que son que os, os piollos. Pois imagínate os piollos naquela melena. Iso pode ser... E que non foi a, feito, que non foi a clase. Non foi a que... escola. No, e non foi na escola. clase, xiquera, xusto eh, de feito, pois, pois fan unha cidade de piollos, pois, claro, semellante, me, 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 imagínate. Me. E que pasa? Eh, pois, empezan a percorrer o libro pois, o, o resto dos personaxes intentando axudala. É dicir, pasa a Brancaneves, pasa eh, a Raíña das Neves, pasa quen máis pasa, pois pues pasa o frautista da Melín. É dicir, pasan todos esos personaxes dos contos clásicos para intentar buscar para intentar a, solución, a, solución, entre todos aos piollos, aos piollos de Rapunzel. De... Bueno, pois pues a sabe. Pero está simpático. Está simpático. Bueno, pois pues podemos simpático e decir... máis eso. Eh, aparecen personaxes que os rapaces coñecen que os coñecen noutro ambiente, noutro conto, pero, pero bueno, que poden pues pasar a, conhecidos. a, unha, a unha historia que, aínda que é clásica, Está actualizada, muy actualizada uh -huh. y además divertida. Pues sí. vamos a decir que eso, un papá ven, eh... ay, gusta esto que di, atención, este conto engancha como un piollo.